Filomena, a señora Filomena, Ah, de 81 Filomena. anos. La mujer de la leña. Se me había olvidado. E Kiko iba a ir cortar leña. É aquí ao lado, nos veciños nosos de aquí ao lado. Sí. Filomena, e rompeu os tres dedos a pobre. E tiña unha ilusión de Claro, que fora hablar con ella. Podemos saludala, Filomena, sí. Podemos saludala. Vamos alá. Con 81 anos, aquí está en directo no Land Rober. Filomena, moi boa noite. Boas noites. Que tal? Buenas noches, Aquí que Filomena. estou, aquí que estou no hospital. Estás no hospital, Filomena? Hombre, estou ingresada porque me teñen que operar para a semana a man. Anda, Filomena. Estás ingresada. Vaya a decir tú que la entendido. Así que mira, E que pasou, Filomena? Que pasou? Pois mira, trouxeron un trailer de leña pa que fendera este. Hoxe pola mañá. Sí. Eu fun a donde mo deixou. Sí. E cando viña pa casa, Sí. no medio pola aldea puñeron unos adoquins. Sí. Pero non os colocaron ben, uns están máis altos que os outros. E eu tropecei nun e alí caín. No adoquín da acera. Se ha caído, se ha No caído. adoquín da acera non estaban ben postos e tropezache e caíche, vaya por Dios. E Pero que non están ben postos, pero E que pasou? Que rompiche tres dedos dunha man ou que? Sí, da man dereita. O apoiar? Claro, porque eu caín de lado. Vale. E o dedo meñique quedou así colgado pa un lado. Ah, ostra. E a carne víase o hueso. E fun ao centro noso, pero díxome o médico, nada, nada, a urgencias. E como estás ahora? Así que sí. Como estás ahora, Filomena? Mira, pai. Digo, como estás ahora? Bueno, con bastante dolor. Tes dolor, no? Sí, porque a man está moi hinchada e Pide, Pero bueno. pide calmantes, non lle chores ao calmante. Ai, xa me están poñendo. No, porque dígocho en serio, que a veces os maiores sempre sodes fuertes, mételle calmante que non tes por que aguantar dolor, eh? Vale? Que lle meta duro, non? Métele duro, Filomena. Eso es. Claro. Que te lo pongan todo, Filomena. Mira, Filomena, Que? Que dixeche? Que te iban a operar a semana que ven? Sí. Pero non vas a estar no hospital esta semana que ven que te operen, ou sí? É hora de voltar. Sí. Claro, ella ya va como un resort. Onde estás? En Conxo. Vale. Non sei, Sí, como sabes, como teño a man que me pesa 5 kilos. Non sei se me deixarán, pero se me deixan voute ver, vale? Anda, mira. Deixan, que aquí. Ahora está con a miña moza, marchou a filla, veu ela, veu o fillo, saleu esta, veu o sobriño e saleu esta, túrnanse así. Mira, aproveita para saludar aquí coa Irene que están aquí. Hola, Filomena, soy Kiko Rivera. Xa te vexo. ¿Qué me ha dicho? Ya te veo. Ya te veo. Ya me ve, menos mal que no me ha llevado a cortar leña, Filomena. Me da mucha pena. Me da mucha pena que te haya partido los dedos. Mira, Filomena, tú serías moi fan ou eres moi fan de súa mai, seguro, de Seguro. Isabel, Hombre, na miña casa escóitanse as cancións dela. Moi bien. Allí en Cantora hay leña. Podemos llevar No, leña hai. Ai, ai, No te lo lleves por ahí, no te lo lleves por ahí. Ay, Esa frase, allí en Cantora hai leña e de todos colores. Ese día no seu programa. Non sei que, Cando estaba no programa. Non sei que Así que mira, non sei que dixeche, Filomena. Que Inés, que había sempre cando estaba no programa donde Ah, estaba ela. Que había antes a túa mai. Filomena, Te mandamos un beso muy fuerte. De verdad, moito Y que te ánimo. cuiden mucho, Y que te Filomena. mejores muy pronto. Vale. Pasarei aí a darche unha visita, vale, Filomena? Vale, gracias. Un besiño grande, un besiño grande. Unha campeona, eh? Unha campeona. Joder. Ver comigo por aí, ver por comigo por aquí, ver comigo por aquí.